8 votos poderían cambiar o rumbo da política local en Cambados. O Partido Popular decidiu impugnar 15 papeletas que foron declaradas nulas o pasado domingo. Se 8 destas reclamacións foran adiante, os populares recuperarían o 8º concelleiro. Sabemos, por exemplo, dunha papeleta, dun sobre blanco que leva dentro unha papeleta das municipales do PP, coa nosa lista, e unha papeleta azul tamén do Partido Popular. Eu creo que a intención de voto é clarísimo aí, non? Nos entendemos que, calquer papeleta que entre nun sobre que sea do Partido Popular ou de outro partido, pois a intención de voto é ese de partido. E, en 15 reclamacións vamos a intentar acadar 8. Se o PP gaña o 8º concelleiro, Somos Cambados perdería o terceiro que conseguiu na xornada electoral do domingo. Repetiríase entón a situación do 2015. O bloque de esquerdas volvería a contar con 8 edís empatando cos populares e convertendo a Cambados Pode na chave do goberno. Está aí Cambados Pode, que ten un concelleiro. Se nos acadamos o 8º, con Cambados Pode tendríamos a maioría, que tampouco sabemos o que faría Cambados Pode, nin sabemos, habría que sentarse e mirar cales son as condicións, non? Pero, desde logo, se abre xa outro escenario. Dende Somos Cambados non creen que esta reclamación dos populares consiga sair adiante. A ciudadanía expresou a súa vontade outro día. O proceso electoral que se rematou o domingo, non sei agora, se enrosquen problemas de carácter tribunal e demais que nos leve estes a discusións ou a conflictos de carácter contencioso xurídico, non? A formación encabezada por Tino Cordal celebra o seu crecemento electoral que o sitúa como a segunda forza no casco urbano cambadés, só por detrás do PP. Creen que esta é unha oportunidade para consolidar o cambio na vila e non desbotan reeditar o cuatripartito do 2015, a pesares dos problemas internos e os desacordos destes anos. É a primeira vez que dende o ano 1983, que en 36 anos, se dá a posibilidade de poder ter un goberno de esquerdas en Cambados. Creo que todos debemos falar, e cando digo todos os partidos, non? Agora, veremos a ver, en función desas conversas, que posibles acordos se dan. En relación cos malos resultados acadados por En Marea e que contrastan cos de Somos, Cordal considera que o seu proxecto é máis transversal e que a veciñanza recoñeceu o traballo realizado pola súa formación nos últimos 4 anos.